Bueno, boas tardes a todos, benvidos a esta edición, a esta presentación deste segundo premio de investigación histórica, cultural e etnográfica do Concello de Friol. Grazas pola súa presenza. Se me permiten, quixera dedicar unhas palabras de agradecemento a unha serie de persoas e veciños pola implicación e o empeño que puxeron para que saíra adiante esta iniciativa por segundo ano consecutivo, que non é nada doado, pois sen a axuda sería moi difícil levar a cabo este premio. É para mí unha honra agradecer en nome do Concello, pero tamén no meu propio, a Asociación Carballo Vivo, ao seu presidente José Manuel, a USC, en concreto a un destacado membro do seu profesorado como é Suso Rodríguez, agradecer o empeño que dedicaron dende o primeiro día para que esta iniciativa saíra adiante. Xa estamos, gracias a eso, na presentación do premio da segunda edición. Unha segunda edición que sen a súa colaboración e as aportacións non sería doado levar a cabo. Por tanto, só me queda agradecerlles esa implicación a todos eles. Tamén quero dar grazas aos demais membros do xurado, a Monse Castro, a Javier Gómez e a Antonio Reigosa, que non o vexo por aí aínda. Persoas que dun xeito totalmente altruísta puxéronse a nosa disposición para axudar a valorar os distintos traballos presentados. Contar con eles neste proceso foi todo un privilexio e unha honra, polo que só me queda darvos as afectuosas gracias pola vosa implicación e a vosa colaboración. E por último, en canto a agradecementos, tamén quero e debo agradecer o traballo e o esforzo de todos os participantes. Gañadores ou non fixeron posible que este segundo concurso cultural se levara a cabo. Gracias a Xavier Moure, a Brais Rodríguez e a Ana Fariñas. Moitas gracias a todos eles. Constame que son todos uns traballos merecedores de calquer premio, dado o seu contido e a calidade coa que foron elaborados. Friol goza dun patrimonio e dun valor inmenso. O noso municipio é unha fonte de riqueza única. Sabemos que o patrimonio forma parte da identidade cultural dun pobo, identifico, conta a súa historia e, por tanto, é parte de todos nós. Remato, que non me vou prolongar moito máis neste discurso, non sen antes felicitar os galardoados, os meus parabéns por esos traballos presentados, un logro importante pola súa parte poder concursar nesta segunda edición con uns traballos tan minuciosos e tan ben elaborados como os presentados. Remato dicindo prácticamente o que dixen ao inicio deste discurso, gracias a todos vostedes por esta presenza e espero que pouco a pouco vayamos conseguindo que o municipio de Friol poida difundir a nosa cultura, que é moi amplia, pero tamén temos que ter algo en mente e valorado, que temos que cuidala. A parte de dar a conocer, temos que cuidala dun xeito óptimo para, desa maneira, poder difundir do mellor xeito posible a todos. Moitas gracias pola vosa presencia e espero que para o ano que ven esteamos na terceira edición. Tócame a min. Sí. Bueno, moi boas tardes. Eu creo que o xefe do Concello xa dixo o que realmente había que dicir, entonces, en todo caso, engadir algunhas palabras, non? A verdade que casi me alegra e comezo polo final, que me alegra moitísimo xa escoitar que o noso alcalde que xa estea pensando no terceiro. Para min é un motivo de verdade de enorme ledicia, non? A ver, antes de nada, en primeiro lugar, agradecervos a todos e a todas, os veciños e veciñas que estades hoxe aquí, non? Porque, claro, que sentido ten montar un acto destas características no que se pretende precisamente difundir un premio se non están os veciños e as veciñas. Realmente nestes momentos son os principales protagonistas da historia. Houve outros previamente que foron os que fixeron tamén o traballo e os que analizaron. Pero por eso, enormemente agradecidos por os que estades aquí e tamén pola xente que de algún xeito ou doutro tamén contribuiu xunto con Carballo Vivo, o Concello e a Universidade pois a facer posible este premio e sobre todo tamén a difundilo, non? Asociacións, colectivos, xente moita que sigue e impulsou este premio a través das redes sociais, o cal tamén é moito de destacar, non? E eu teño que dicir que seguramente habrá quen diga que exaxero e pode pensalo de moitas maneiras, non? Pero eu creo que estamos ante un dos días máis importantes da vida e do día a día de Friol, non? Porque
entre outras razóns, estamos ante un dos grandes momentos da nosa historia, e isto hai que celebralo e sentilo, non? Aquí estás a falar dunhos traballos, dunhos premios que o que pretenden ni máis ni menos que mergullarse, afondar na nosa historia, no noso sentir, nas lendas, nas tradicións, nos nosos monumentos, non? E todo elo para dignificar este Concello, non? E, sobre todo, o que me alegra tamén é ver que aquí está o presente e o futuro de Friol, non? Que le dice a ver tamén nesta dianteira, non? E tamén noutras partes, non? Os nenos e as nenas deste Concello, non? Porque é fundamental que escoiten isto, non? E que o vexan, porque o que está aquí tamén premiando e recoñecendo son traballos que dentro de moitos anos van a estar aí, que a posibilidade de lelo, de contalo e de sentilo, non? E iso, sin lugar a dúbidas, tamén é fundamental, non? Sin lugar a dúbidas, felicitar, evidentemente, aos principales tamén, que foron os autores deste traballo e que posteriormente teremos ocasión de velo, porque, ademais do traballo en sí, que fixeron de gran valía e calidade, hai que agradecerles que escolleran Friol pois por centrar o seu traballo de investigación, porque claro, é que estamos ante un concello que ten as súas particularidades, no mundo rural, etc. E os que estamos no ámbito de investigación sabemos que moitas veces tírase cara a outros escenarios que poden dar maior ou menor difusión, etc. Pero é moito de agradecer que os investigadores escolleran, e as investigadoras escolleran Friol como núcleo de referencia do seu traballo. E ao mesmo tempo tamén é de agradecer moito o esforzo do tribunal que estivo valorando estes traballos, o personal que representou ao Concello, Xosé Manuel por parte da Asociación Carballo Vivo, acompáñanos Xavier, acompáñanos Mose, que posteriormente falarán, tamén Antonio Reigosa, e claro, unha cousa é participar nun tribunal determinado, e outra cousa tamén é facer unha lectura, unha interpretación de traballos dunha extensión considerable, con todo o que lo supón, ademais, tomar unha decisión. Entón, é moito de agradecer tamén o seu traballo. Insistir nunha cousa e pedirvos un favor, é dicir, por favor, isto contadio, vale, que está pasando isto en Friol no día de hoxe, contadio polo mundo adiante, porque este é un acto que tamén axuda a situar a Friol no mundo. E isto tamén é realmente importante, non? É unha maneira tamén de axudarse a dignificar a un mesmo, a nosa cultura, o noso patrimonio, e a contalo. E dicir que estamos, a través destes traballos de historia, de investigación, etc., estamos no mundo, non? E tamén creo que isto nos debe levar tamén, evidentemente estamos aquí para recoñecer eses traballos, esa valía, non? Pero que isto nos debe levar camiño cara unha obra importante en Friol. Estes traballos hai que ir pensando xa, en que hai que publicalos. Vale, dun xeito ou doutro, este traballo, eu suelo dicir isto en privado, tamén o digo en público, non? Eu creo que aquí o alcalde tamén, unha vez máis, e vamos ter que pedir un esforzo importante, pero se non logramos publicar estes traballos, isto coxería un pouco. Isto evidentemente hai que celebrarlo doxe, pero hai que facer ese esforzo. Por que? Bueno, hai moitas razóns, pero a ver, Friol, desde o punto de vista da historia, da investigación, xa dispón de traballos importantes, de algunhas investigacións, evidentemente de publicacións de moita relevancia, incluso de algunhas guías en diferentes momentos históricos. Pero Friol necesita de traballos con longo traballo de investigación, fundamentados, etc., que son como os que se están recoñecendo aquí. Para iso tamén naceu este premio. Entón, eu quero insistir nesta necesidade e nesta loita que temos que lograr. Eu tamén teño que dicir que é probable que haxa quen pense que nesta convocatoria, se presentou un número determinado de traballos, habría quen podría pensar, estaría moi ben que se presentaran moitos máis traballos. Pero, eu tamén quero facer un exercicio de interpretación ao redor desto, é dicir, non debemos confundirnos. E vai aquí tamén un recoñecemento ás investigadores e investigadores que participaron nesto. Os traballos que aquí se presentaron, os traballos que están detrás desta convocatoria, non son traballos que se arranxen nunha semana, nin dúas, nin en 3, nin en 4, nin en 5. Isto van a contar eles moito mellor. Estamos a falar de traballos con varios meses de dedicación a Friol, a pescudar en arquivos, en documentación, etc. Entón, hai que velo tamén dende esa perspectiva. E o que están nacendo aquí son traballos dunha enorme valía, xa non só para os veciños e veciñas de Friol, que tamén, porque van ter algo que ler, ou moito máis que ler, fundamentado este Friol, senón tamén para os investigadores e investigadoras que poden continuar afondando nese
nese traballo, non? Hai traballos que son comparables, incluso por as súas características, xo os temos valorado tamén noutros anos, o que pode ser equivalente a unha tese de doutoramento, non? Bueno, as teses de doutoramento andan aí, depende dos casos, pero 4, 5 anos, hai quen a logra facer en 3, pero bueno, en fin, estamos a falar de traballos con un longo traballo, non? É dicir, que estamos ante traballos dun magnífico traballo académico, pero que se pretende tamén que esos traballos logremos que sirvan para ler a moi diferentes tipos de públicos, non? E, bueno, decir que se nos metemos tamén nese proceso de publicación, habrá unha parte importante que lle corresponderá ao Concello axudar a potenciar e dinamizar, pero tamén os que estivemos detrás da organización deste traballo, pois, nos vai corresponder a dedicar un esforzo importante a traballar nesa publicación, porque cando falamos dunha publicación destas características vai corresponder facer suxerencias aos autores e autoras de cara a unha mellora pensando na súa publicación. Hai que pensar nunha posible, evidentemente, necesaria revisión lingüística dese traballo, hai que pensar en probas, hai que pensar en fotografías, etc. E quen sabe, bueno, mellor hasta nos vai corresponder traballar en agosto pois neste posible traballo, non? E eu, pola miña parte, xa remato agradecido de estar formando parte deste premio, desta iniciativa e deste traballo, non? E insistir máis na idea, por favor, este contadio. É igual que contamos outras cousas que acontecen aquí en Friol, actos institucionales, culturales que xa tivemos recentemente, pero este acto hai que contalo polo mundo adiante. Tanto os grandes, como os pequenos, como os maiores, como os xoves. Moitas gracias. Bueno, boas tardes a todos. Eu non vou dicir que vou ser breve, porque xa son breve, normalmente. Entonces, nada, dar as gracias, empezar aquí a miña esquerda ao alcalde, por, bueno, desde o principio a implicación que tuvo neste sacar este premio adiante, sin dúbidas. A verdade é que eso é mellor é difícil de ver, non? Pero para un concello que realmente se dedique os orzamentos públicos a investigación do noso patrimonio realmente é moi importante. A mellor neste momento non somos capaces de valoralo, ou quizá non lle damos a importancia que ten, pero realmente ten moitísima importancia porque se afonda, ao fin e ao cabo, no que somos, como Friol, de onde vimos, que é o que temos. Ao fin e ao cabo forma parte do que é o noso, e bueno, realmente conocelo axúdanos a personificar un pouquiño máis esa pertenza que temos a Friol. Por eso, bueno, merece, bueno, que xa se este falando do terceiro, pues realmente significa que realmente hai unha implicación real e unha preocupación real porque isto siga adiante, que a investigación siga presente no Concello de Friol. Bueno, tamén dar as gracias a Suso, que sempre está aí apoiando e realmente promovendo e sempre axudando a que estas cosas salen adiante. Eso, realmente é moito de agradecer. E, gracias ao público de agradecer que se vexa, que hai preocupación, que hai xente que se está aquí é porque realmente hai un interés por este tipo de actos, sempre axudan a que un siga tendo ganas de traballar nelo. Non me olvido, evidentemente, do xurado, que temos aquí a Monse e a Xavier. Reibosa non puido vir por motivos persoais, pero igualmente agradecerlle o esforzo de vir, porque realmente é un esforzo, que decir, pedímolo gratuitamente, e acceden moi amablemente a participar, a ler os traballos, a valoralos. Son xente que teñen coñecementos e que teñen a capacidade esa para valorar. O resto, no meu caso, estou, pero escoitando o que dicen e valorando evidentemente o que dicen. Como non, agradecer a Ana Fariñas, a Xavier e a Brais por esos traballos, magníficos traballos. Eu a verdade que aprendín cousas lendo esos traballos, cousas que non sabía, a veces pensas que sabes, antes en profundidade. Hai moitas cousas que están relacionadas co noso patrimonio que, a verdade, é un orgullo coñecer. De feito, a raíz deso, xurdiu que despois falarei un pouquiño do tema, do proxecto que iniciamos o ano pasado, que chamamos, ademais, Friol, algo máis que pan e queixo,
que, bueno, ven a raíz de unha homenaxe que se fixo dos profesores que xa coñecéis, Caricova e Blanca. Realmente vai un pouco pola línea dos traballos que este ano que coinciden, además, que, bueno, faime gracia porque coinciden co logo que, además, quero mandar un agradecemento a Modesto porque nos está diseñando casi todos os motivos que temos dos actos importantes, así tamén de forma altruista. Temos como logo unha mámoa onde referenciamos o tipo de premio. Este ano, casualmente, temos dous traballos dedicados ao tema este, entón é casualidade, non? Pero, a raíz disso, comentar eso, que o ano pasado iniciamos a primeira ruta que fixemos pola parroquia de Ana Freita, onde, coñecemos por moitos destes elementos. De feito, vamos invitar á seguinte ruta a que participen con nós, a que veñan e que nos expliquen, porque é mellor da man deles para que nos expliquen realmente esas cousas. Creo que algún deles xa vamos tendo esa ruta, que vos explico e vos digo que día vamos a facer, que vai ser por outra parroquia, pero, eso despois. Xa está todo dito, os agradecementos, sin máis, vamos a pasar á seguinte mesa, onde vamos a ter a Monse e a Xavier, que nos van a explicar un pouquiño máis dunha forma máis científica esos traballos e esa valoración desos traballos. Depois, posteriormente, xa teremos os premiados facendo unha exposición do seu traballo. Entón, sin máis, pasamos á seguinte. Boas tardes a todos e a todas. Moitas gracias por estar aquí. Gracias tamén porque nos chamaran, verdad, Javier? Que estivemos contentos, traballamos moito, gustaronos moitos traballos, sobre todo cando vas a analizar un traballo científico que pretende aportar, enriquecer, atoparte con traballos que che aportan moito e que aprendemos, aquí o experto en temas, no tema, exactamente os temas dos traballos. Sí, además gustame moito, de feito. Javier, eu, en primeiro lugar, foi moi interesante, realmente atoparnos con dous traballos destas tipoloxías, dentro do punto de vista da investigación. Pois claro, por unha parte, encontramos traballos ben feitos, fundamentados, que moitas veces ese é o que se bota en falta, non? E o que se necesitan son traballos que logo, sobre todo este tipo de convocatorias, rigurosos, que esteñan ben feitos e que teñan bases científicas sólidas, porque senón, despois atopámonos pois que a historia que a veces se conta mal e que aprendemos mal, non? Eu sempre falo de que houve determinadas cousas que me explicaron no seu momento sobre a historia, encántame a historia, e despois, co cabo do tempo, daste conta que non estaban realmente moi xustificadas dentro dos parámetros da investigación. Entón, os traballos en sí a min pareceron moi interesantes, moi ben fundamentados, o que decía, e sobre todo con moito traballo de campo, que iso é fundamental. É dicir, notase que a xente que pisou o terreo, que tamén sabe, visita os arquivos, a bibliografía, os estudios xa feitos, había estudios previos, pero eu creo que realmente o que se necesitaba en Friol era unha actualización en todo este campo, non? É moi interesante porque nós somos o que somos polo noso pasado, polo noso presente, e tamén seremos en función de todo o que vivimos, non? Entón, pois, o coñecelo non é só para preservalo, que tamén, pero tamén é para aprender del. E entón, pois, aprendense moitas cousas, sobre todo os que, ao mellor, en certas temáticas non temos tanto coñecemento,
onde están as mámoas, os castros, como se sitúan, onde se sitúan, etc. etc. E iso é moi importante. Eu outro día falaba con un compañeiro meu que é arquitecto e decíame, mira ti como será que listos eran que agora, o sea, cando se facían os castros e se facían edificacións de distinto tipo, o primeiro que miraban era a orientalo ben. E agora resulta que as casas puñémonos ao contrario da orientación que debería ser, non? Entonces, a nivel enerxético, por exemplo, xa temos un problema, eles non tiñan ese problema, non? Por eso que nós a historia temos que coñecela para aprender dela e tamén para superar todas aquelas cousas que non son tan positivas, non? É tamén moi gratificante, igual que o ano pasado, e aquí é unha escola que se ven creando, pois os dous traballos que vamos a premiar, un deles é feito por unha persoa daqui, unha exalumna do Colexio de Friol, e que presenta o seu traballo de investigación, e iso é moi interesante. E o outro traballo é feito tamén por dous expertos que temos a honra de que andan por todas partes e son expertos que se interesan polo noso patrimonio. Quere dicir que se eles se interesan, pois será porque ten interés, porque o tempo é moi valioso, non? Entón, claro, eu creo que a xente tamén busca aqueles elementos que son de interés para a investigación e para a poboación. Por eso, eu creo que é necesario que os coñecemos, non? Que os coñezamos. Xa para ir finalizando, Suso antes decía que o contarades, non? Que vaiades por aí e que o contades. Eu creo que unha das cousas, os que estamos facendo, bueno, que temos o noso traballo orientado á investigación, e cando chega un alumno ou unha alumna donde a min, di un traballo de fin de grau, de fin de máster, porque nós sí que facemos os traballos de fin de máster, dirixímolos, escríbenos, leémolos, etc. etc. E cando chegan así e digo eu, e ti de onde ves sendo? E a veces collemos elementos, temáticas que non son do seu lugar, pero eu sempre lle digo, primeiro, mira ao teu arredor, a ver se hai algo que che resulte interesante e que poidamos aprender todos e todas, non? Porque cando aí ves moitísima motivación tamén, non? A xente chega e dixe, pois non sabía eu que no meu pobo había aquela escola ou aquela experiencia tan interesante no meu campo en concreto, non? Entón, por eso eu creo que tamén moitos dos que estades aquí, pois tedes fillos, fillas, netos, netas, sobrinhos e demais familia, e cando teñan que facer un traballo de investigación, que tamén boten por aquí, porque a ciencia está ao noso carón. Eu creo que o punto de non fai falta ir que tamén hai que ir, hai que ir ver todo o que se pode ver polo mundo adiante, pero que tamén o que temos nós hai que valoralo. Entón, nada, xa para rematar, o agradecemento de estarmos, de que nos convidarades, o agradecemento de uns vos traballos e interesantísimos traballos, e tamén pois que suscite este acto que suscite tanto interés. Quero dicir, eu cando ás veces, agora vou falar a parte que me toca de Friol, non? Cando dicen, en Friol non hai nada, digo, o mellor é que non te enteras, pero a ver hai. E mediar aquí o centro sociocultural, que ainda é ben grande, pois quero dicir que interés temos, non? Pois nada, Javier agora xa vos conta máis polo detalle a parte máis da esencia do traballo, e moitísimas gracias. Bueno, boas tardes. Eu estou encantado de estar aquí. Sinceramente, teño que agradecer ao Concello, a Asociación Carballo Vivo, a Suso da UCC tamén, a invitación que me fixeron para estar aquí, porque estou realmente encantado. Claro, eu son arqueólogo, son historiador. Eu levo pateando Galiza e Lugo, concretamente, durante moitísimo tempo. Entón, a mágoa que pode ter un arqueólogo é perder os restos arqueolóxicos. Eso é tremendo.
Eu outro día fun a unha mámoa que queda alá por a zona do Incio, unha mámoa preciosa, esos enterramentos que levantan así, sabedes como son, non? Bueno, pois estaba aplastada por un trator. Eu a vin perfectamente no ano 93, chulísima, impresionante, impactaba na paisaxe. Ti ibas por ali e decías, ostras, pedazo mámoa que ten aí. E hoxe, outro día, estaba afundida xa. Claro, eso non o podemos consentir. Eso non é un problema das administracións públicas, que teñen a súa parte de problema, é tamén un problema que temos todos nós. Porque se perdemos a memoria, perdemos a nosa cultura e o perdemos todo. Claro, os traballos que están aquí son un milagre, porque o Concello, máis unha serie de asociacións, están a protexer o noso patrimonio, que somos nós mesmos, é a nosa historia, os nosos antepasados. Entón, eso me parece unha labor impresionante, unha labor fantástica, que unha serie de persoas, sean de aquí ou non, pois se dedicaran a recorrer esta terra tan bonita que tedes aquí en Friol e que se dedicaran a catalogar todas esas pezas. Entón, eu lles dou as gracias, como arqueólogo que son, tanto a Ana, como a Brais e como a Xavier, por a súa labor de protección, porque non podemos perder o patrimonio, non podemos perder. E a primeira labor que temos que facer para non perder o patrimonio é dicir, un momento, mira, está aquí, temos que cuidalo entre todos. Eso é o que fixeron unhas catalogacións, ademais os tres fixeron unha catalogación de mámoas, de castros tamén, pero sobre todo de mámoas e petroglifos, que me parece fantástica. Foron ao monte, recorreron esta zona, mimaron, sentiron todos esos restos e o puxeron nun papel como primeiro paso. Entón eu lles dou as gracias como arqueólogo dese traballo, porque hai unha nova corriente que eu estuve encantada con ela. Fai 20 anos ninguén se preocupaba de nada disto, non se preocupaba nada. Eu traballaba de arqueólogo para a Xunta, eu iba por ali, por a zona de Melide, da Coruña e por ali, ninguén se preocupaba. Pero ahora non é así. Agora hai multitude de asociacións que están a defender todos estes restos arqueolóxicos. Patrimonio dos Ancares, por exemplo, temos aquí a Xavier Moure, quen non coñece, por exemplo, a Xavier Moure da prensa ou do Facebook, toda a cantidad de kilómetros que leva recorridos polo monte, non para protexer todo ese patrimonio, para buscar, para descubrir novos achádegos, que me parece unha labor impresionante. Pois esa labor que están facendo as asociacións culturais me parece unha labor fantástica, porque están protexendo o noso patrimonio. Eu falaba outro día con un rapaz de Samos que me decía, mira, teño catalogadas todas as mámoas. Eu lle decía, pero e ti por que o fixeches? Porque me gusta. E porque quero que sigan aí para o día de mañán. E me enseñaba os mapas con todas as mámoas colocadiñas. E sabía perfectamente onde estaba cada un delas. Non, ese sentimento de que, mira, non o podemos perder, temos que deixalo para os que veñen, que están aquí leendo, están aquí cas chuches, pero o día de mañán o van a apreciar esta labor que estamos facendo nós, ya temos que deixar aí colocadas. Por lo tanto, estes milagres que suceden en Friol e que suceden outras cousas, mas estas asociacións, pois eu tamén lles dou as gracias, non só xa como arqueólogo, sino como ciudadano deste país. Eu non os quero marear máis, pero son uns traballos, eu como arqueólogo vos digo, moi bonitos, moi ben fundamentados e moi interesantes, que poñen os restos arqueolóxicos de Friol nun mapa e nun uns traballos que merece a pena, como mínimo un aplauso, pero non para mí, un aplauso para eles, porque a verdade se merece. E agora seguimos con alguén máis. Un aplauso. Vamos a presentación e despois xa pasamos o primeiro. Vale, perfecto. Non necesito iso. Bueno, en primeiro lugar, quixera dar as grazas a todos os asistentes, por suposto o Concello e os membros do xurado por otorgarme este honor. Pero, persoalmente, e isto é moi persoal, quixera dedicar este traballo á labor de dous profesores que dende hai uns anos traballan para poñer de relevo o noso patrimonio para que este non se perda. Dous profesores aos que debo agradecer estar hoxe aquí. Refírome, por suposto, a José María Carricova e a Blanca Castro, que non sei se está.
porque no meu caso este traballo pretende ser un homenaxe a eles dous. O traballo que hoxe presento aquí é unha viaxe ao Friol prehistórico. Trasladarémonos especificamente á etapa do megalitismo, que se dá durante o Neolítico, tamén a Idade do Bronce, que ten como símbolo máis significativo nesta zona os petroglifos, e por último a Idade do Ferro, no que nos centraremos no mundo castrexo. Por fortuna atopámonos formamos parte e atopámonos nun concello e nunha comarca moi rica culturalmente. En canto ao patrimonio prehistórico de Friol, estamos a falar dun total de 254 túmulos, son os que eu teño recollidos, hai bastantes máis, destacando, por exemplo, o túmulo da Murxosa en Guldriz, un total de 17 petróglifos e uns 29 castros, como, por exemplo, o castro de onde eu son, o castro de Narla. Falamos, polo tanto, dun patrimonio moi rico. Non obstante, e a pesar deste patrimonio tan rico, son poucos os valentes que se atreven a facer un estudio patrimonial, histórico e memorial, ben por falta de financiación ou ben por falta de interese por parte das diversas institucións e mesmo falta de interese por parte dos veciños e das veciñas, ainda que, como xa se explicou aquí, esta tendencia está a cambiar nos últimos anos. Por eso, quixera reiterar unha vez máis a imensa labor que fan asociacións como Carballo Vivo ou Friol Algo Máis que Pan e Queixo, o proxecto levado polos profesores aos que eu intento homenexear. É fundamental a labor de todas estas iniciativas para que o noso pasado non se perda e así poder disfrutalo no presente e que as próximas xeracións o podan disfrutar no futuro. Este traballo que hoxe presento é un intento de recuperar ese pasado tan importante, concretamente o noso pasado prehistórico. A metodoloxía que eu utilicei para facer este traballo foi facer un vaciado bibliográfico, buscando toda a información publicada sobre o noso concello, que por desgracia non é moita. Así mesmo, recorrín ao Servicio de Arqueoloxía e Patrimonio da Xunta, que está en Santiago de Compostela, para facer unha revisión das fichas recollidas xa hai moitos anos por outros dous historiadores, Núñez Jato e, se non me equivoco, Vázquez. Varela, sí, perdón. Para ir concluindo xa, o estado actual da investigación en torno ao fenómeno da prehistoria galega está en pleno auxe. Proba disto é o número de gran publicacións que cada ano se van aumentando. Non obstante, os traballos lucenses atópanse en clara desventaxa con respecto a outras zonas, como por exemplo Pontevedra. Con esta catalogación de xacementos prehistóricos de Friol, preténdese demostrar e observar o grado e cantidade e calidade dos túmulos, gravados e castros, aínda que de menor modestia que os de outras zonas. Tamén, e por último xa, quixera facer unha pequena mención ao grado de conservación, pois a pesar da riqueza do noso patrimonio, na súa maioría atópase moi deteriorado ou incluso desaparecido. Como podemos observar, son múltiples os problemas da investigación e conservación relacionadas con patrimonio. Falta de financiación, investigación, impulso para a colaboración con outras disciplinas, etc. No fondo, estes problemas poden xeneralizarse a todo o patrimonio, non só o prehistórico. A falta de que outros organismos se fagan cargo das súas responsabilidades é competencia da Administración Autonómica e da difusión dun coñecemento que resulta imprescindible. Pero debemos aclarar que a pésima política de difusión auspiciada pola Administración deixa libre a proliferación de publicacións sensacionalistas de carácter máis ou menos esotérico ou científico nos máis diversos medios de comunicación. Por iso debemos ser rigurosos á hora de facer un estudo. Pola miña parte, só quixera felicitar o meu compañeiro e xa está. Bueno, deste. Sí, mellor aí. Un aplauso para todos. Vamos a facer unha completa. Tú vas a Xavier Monte, pero hai que facer unha completa co badador. Eu aquí a tua vez. Ponte aquí no.
Bueno, non vos peleades, non vos peleades. Bueno, xa un aplauso máis, non vos costa nada. Bueno, pois, agora pasamos a... Realmente quixéramos agradecer ao Concello de Friol e a Carballo Vivo e a USC o que é a organización deste certame, non? Creemos que é moi importante e amosa que por poucas veces non as administracións se impliquen neste tipo de cousas. É un que verdadeiramente teñen interese, ou amosen interese por o seu patrimonio, non? Aínda que o segundo ano, creemos que vai ter continuidade. De feito, temos aí unha proba co Friulio, non? Que creo que é a segunda edición deste ano e xa se está convertendo nun referente o que é xa a nivel galego. O noso traballo tamén queremos, non sería posible, primeiramente, sin a xente, os veciños e as veciñas que nos axudaron a topar os acementos, nos contaron as lendas, incluso nos levaron en moitos casos hasta os sitios. Sin eles non sería posible. E tamén yo queremos agradecer especialmente a dúas persoas que xa nomeou aquí Ana, que hai 30 anos, cerca de 30 anos, Juan Francisco Núñez Jato e Laura Rodríguez de Varela se recorreron prácticamente todas as parroquias do Concello de Friol. Inventariando, creo que foron 170 túmulos, algúns petroglifos, e recolleron lendas, recolleron tradicións, recolleron historias, e é un traballo que non se lle recoñeceu, un traballo que incluso houbo algúns investigadores que se aproveitaron del, ou mesmo traballos que a propia administración, estou falando de patrimonio, tendo este traballo, pois non o ten metido nun queixón. Recentemente, fai cuestión de, bueno, hai uns meses, unhos traballadores forestais, non? Ou de medio rural, hai un dolmen, que limparon un dolmen, vamos, redescubriron o que é o dolmen en Santa Marta, en Vilalbite, na parroquia de Vilalbite. Inmediatamente, cunha velocidade inusitada, os de patrimonio dixeron, coño, aquí temos o descubrimento do século no Concello de Friol. Nos salimos inmediatamente ao paso, oye, mirade, que isto non foi patrimonio, que hai que agradecerle a xente que o redescubriu, por suposto, pero non foi patrimonio aquí, que temos aquí algo inédito, non. Isto foron Núñez Jato e Laura Rodríguez Varela, non? Vos o tedes aí, e parece mentira, que o teñades no queixón, que non o desempolvedes e que lle recoñezades este traballo. Vos falo así tal porque hai unha chuleta, pero me esquecín dela, non? Pero bueno, o motivo de facer este traballo, nos levamos prácticamente recorrendo o Concello de Friol de forma máis ou menos continuada durante os 3 últimos anos, é dicir, desde o 2015, pois recorremos todas as parroquias do Concello, peiteamos o monte, falamos coa xente. Así a todo, aínda que metemos aí, non cunha descripción completa, tamén é certo, sobre 250 e pico mamos, 260 mamos, metemos máis dunha vintena de petroglifos. Aínda, pois se queda curto, non? Porque é curioso, despois de presentar os traballos, descubrimos, localizamos, porque descubrir xa estaban descubertos. Eso é dicir, bueno, é que descubrimos isto e aquilo, esos xa estaban descubertos, incluso moitísima xente xo sabe, non? O que pasa que non eran coñecidos. Pois localizamos, documentamos, pois algúns petroglifos máis, documentamos algunhas mámoas máis. Ao longo dese tempo, tivemos a oportunidade de que, ainda que pensábamos que coñecíamos, bueno, que nos coñecemos a Friol de cabo a rabo, non? Bueno, cada día que pisábamos o Concello,
descubríamos algo novo, non? Non xa me refiro xa a monumentos, non? Senón historias, lendas, tradicións, cousas que che contaba a xente, outros elementos que non teñen nada que ver co traballo e que, bueno, que en algún momento quizá os plasmemos, non? Pois fomos enriquecéndonos con todo iso, nos encheu de satisfacción que a reticencia que tiñamos por parte da xente, claro, ao fin e ao cabo somos uns descoñecidos aquí, non? Eu son, ainda que traballo que é na provincia de Lugo, nos Ancares, non? Eu son de Ourense, non? Aquí Brais, pois é de Lugo, non? Entonces, entrar a xente é bastante máis complicado que se eres un coñecido, non? As reticencias esas fomoslas salvando, e de feito, xa en posteriores visitas, bueno, hai aquí algúns presentes, non? Pois xa te estaban esperando, non? Que yo agradecemos enormemente. Ao longo deste tempo, o que foi a sensación esa, non? De que aquí, que o patrimonio este que temos, que vou dicir unha cousa, eu creo que non é unha barbaridade, eu creo que aquí Javier, que é un experto, non? É un experto, que por certo acaba de ganar aquí un premio, ainda lle entregaron hoxe, non? De investigación no Concello de Sermades sobre o megalitismo, que é verdadeiramente impresionante, non? E te atopas, non? Que dices tú, bueno, este patrimonio enorme que temos, máis de 250 mámoas, que sexan os grandes descoñecidos, isto a que se debe? Te preguntas. Porque, vamos a ver, o Concello de Friol, canto o megalitismo, as mámoas, os monumentos megalíticos non ten nada que envexar a ningún concello galego. Temos que queren facer parques do megalitismo na Costa da Morte e en outras zonas. Aquí, no concello, contamos coas mámoas, hai algunha mámoa que ten o mesmo diámetro que algún castro dos pequenos. Temos unha das mámoas, as mámoas máis grandes de Galicia, de máis de 60 metros de diámetro. Temos algunhas, ou unha gran parte, que conservan o dolmen, non? A cámara funeraria. Temos outras grupos de petrolíferos grupos de mámoas que temos na necrópolo de Moiteirón ou do Monte Vilaldar, que iso conforman un conxunto verdadeiramente impresionante, inda que reciben distintos nomes, non? Vemos que todas están moi próximas unhas de outras. E entonces todo isto levounos a dicir, bueno, pero isto a que se debe, non? Entonces, bueno, o que comentaba aquí Ana, non? Bueno, pois que aquí non me atrevo a dicir desleixo, non? Pero sí, quizá un pouco de, bueno, vamos pasar lei, porque a veces documentar este tipo de monumentos ou telos aí parece que lle causa trastornos a moita xente, non? Parece, non? Temos aí, eso nos vai resultar un atranco. Nos aparece aquí unha mámoa, que pasou? Bueno, pois nos queda inútil todo o monte, non podemos desenvolver os nosos traballos forestais, agrícolas, etc. Eso non é certo, eso é un mito, non? Que onde aparece unha mámoa de feito, o labor se pode desenvolver igual, sempre que non se lle toca o túmulo, sempre que non se estraga aquilo, non? Eso non causa trastorno ningún. Eu creo que en plantacións sexan de eucaliptos, sexan de piñeiros, o que é unha mámoa, porque se dice de plantar un par de eucaliptos ou un par de piñeiros, eso non vai repercutir económicamente o que é no global, non? Que supón eso? Nós tuvemos unha experiencia, desagradable nun principio, porque despois se resolveu, dúas comunidades de montes no Concello de Cervantes, dúas mámoas, tiñan plantadas sobre elas en un total de 9 piñeiros. Aquelo, como? Pero esos piñeiros, cando lle explicamos, certamente que tuvemos a axuda da administración, por iso é importante, cando lle explicamos, oye, mira, pero esos piñeiros, que che supón nun global de 10.000 pinos? Que vos supón? Dalí a 2 días se ofreceron a cortalas, os están limpas, están accesibles, as van sinalizar,
Iso é o que hai que facer chegar a xente, non? É dicir, que un ben patrimonial, iso non significa que concellos como este que se dedican á agricultura e á gandería, non significa que non poden desenvolver a súa actividade, non, é un ben patrimonial máis. Aquí no concello temos o Camiño do Norte, o Camiño do Norte, que, é dicir, xa de por sí o camiño é importante, o Camiño a Santiago, pero, aparte diso, ten outros elementos engadidos. Temos a necrópole esta, é dicir, un grupo de mamos que está ao seu lado. Temos un grupo de petróglifos que están, que tamén os temos ali. Eso lle dan un valor engadido. A comunidade de Montes, de Miraz, fai nada, nos limpiou unha mámoa. Eles nos limparon a mámoa, porque lle dan valor. E qual foi a nosa sorpresa? Que chegamos ali e vemos un esteo do dolmen que se conserva, vemos un esteo grabado, non? Con os ondulados e tal. Nos levan, tamén isto é unha curiosidade, oye, mira que aquí apareceu unha cabeza e tal aí grabada. Bueno, iso é unha curiosidade máis, que non é un petrólifo, non? É unha cabeza, pero resulta curioso que cando vamos ver a cabeza, na pedra onde está grabada atopamos petrólifos. Iso todo leva a enriquecer o que todo isto, non? O camiño neste caso. Temos tamén, perdona de que estou saltando dun lado, é que é tanta información, non quero alongarme, non? Temos outros elementos patrimoniais, temos 3 posibles pedrafita, menires. Temos un en Serén, temos outro en Vilalbite e temos outro en Trasmonte. Chegas ali e falas coa xente, oye, isto que fai aquí non é que estudo sempre aí, non? Temos o de Serén que vemos con coviñas gravadas, artificiais. É un elemento que a xente co protexeu, o guardou ali, sin saber o que era. Hai unha cousa, aquí en Galicia temos o que o culto aos mortos é evidente, pero aquí o día de defuntos, que persoa crente ou non, que nos acerca xunto aos seus seres queridos, creo que a gran maioría, non? Creo que a gran maioría. Entonces te pos a pensar, dices tú, bueno, pero como aquí o culto que lle temos á morte, non? O respeto que lle temos aos mortos, que lle temos aos nosos mortos, porque esos mortos, que levan aí algúns enterramentos de fai 7.000 anos, porque non lle temos o mesmo respeto? Entonces te preguntas isto. Cando lle empezas a explicar a xente, oye, mira, porque hai moita xente que non sabe que eran enterramentos, e non ten por que sabelo, ni moito menos. Nadie ten por que ser experto en todo, coñecelo todo. Cando lle explicas, cambia, non? Cambia, oye, mira, que aí posiblemente o mellor estaba un antepasado noso. É probable que estuvera un antepasado noso aí. E entonces, cando lle empezas co tema ese, non, explicarlo, dicirlle que bueno, que non pasa nada porque eso permanece ali. A xente empeza a entender, e iso foi o que fomos collendo ao largo do tempo, non? É dicir, a comprensión da xente, non? Que cando lle explicas e te achegas a xente dunha forma humilde, porque tamén compre moito humildade. Nós temos aquí algún caso que coñecemos de algún arqueólogo, bueno, da administración, non? Algún funcionario, e non teño nada contra os funcionarios que eu son, non é? Pero temos aquí algún funcionario que, usando o seu carné, non, aí de tal, de representante da administración, pois, oiga, teña usted cuidado, non lle toca iso, o día seguinte estaba desfeita a mámoa. Vale, é dicir, hai que ir con humildade, explicarlo a xente. E iso creo que é fundamental. Despois tamén, por outra parte, tamén temos que ser un pouco críticos. Aquí, fai poucos meses, denunciamos no Parque Empresarial 4 mamos catalogadas, 4, non? Sí, 4 mamos catalogadas, unha delas a sabiendas, porque eso sabemos que foi a sabendas, por facer ali, creo que van facer unha rotonda, un desvío, arramplaron con ela. Temos que decilo que denunciamos o tema, o denunciamos, que é nosa obligación. Esa mámoa non estorbaba para nada ali. E foi, vamos, premeditadamente, acabaron con ela. E todo por non desviar unhos metros ali unha
un camiño, non? Unha pista. Despois, por outra parte, a parte das mamos, e é que non me quero estender, tamén localizamos varios petrolíferos, non? Algúns verdadeiramente sorprendentes, non? O último deles, que, bueno, que nos recollemos no traballo, foi na parroquia de Serén, non? Entre Serén e... Non, que descubrimos ou localizamos un en Miraz, sí. E descubrimos, bueno, localizamos outro recentemente, non? E tamén te chama a atención, non? Cando digo que tiñamos referencia, pues, era de tumbas antropoides, excavadas na rocha, e, bueno, vamos ali, sí. Pena grande, sí. De pena grande, non? E, entonces, bueno, pues, das con este tipo de cousas. E nós o que sí queremos pedir, bueno, somos conscientes de que é imposible ou é moi difícil protexelo todo. É dicir, para unha administración como un concello, protexelo todo é prácticamente imposible, sobre todo un patrimonio como ten Friol, non? Porque ten aquí, Ana, cuantos castros recolleu, cantos petróglifos recollemos, hai sobre unhas máis de 25, casi 30 grupos de petróglifos, non? Temos sobre 270 mámoas. É moi difícil controlar todo iso, pero tamén é certo que si, desde as administracións, nós como xente, como persoas a título individual, podemos chegar a uns poucos, pero as administracións poden chegar a moitísima máis xente, por iso queremos que son as administracións e son as responsables, en primeiro termo, de protexer o patrimonio. Así hai unha lei, é dicir, as leis, independentemente de que nos gusta a lei do Patrimonio Cultural de Galicia aprobado ano pasado. Nos pode gustar máis ou menos. A min, certamente, pois non é que me faga moito tilín, pero vamos, é que temos aí, pero é unha lei que se pode pasar dela. É dicir, se pode pasar desa lei, en cambio hai outras que se hai que cumprir, en cambio esa, nada. Por iso que as administracións deben ser as primeiras en velar polo patrimonio. As administracións son as que poden chegar ao maior número de xente. E, a partir de aí, creo que o camiño pois, sería moito máis fácil para todos, non? Sería moito máis fácil para todos. E, por último, eu non sei se Brais quere engadir algo máis aquí, me salindo o guión totalmente, si, pois, bueno, creemos que sería importante, non? Eu creo que a xente, bueno, a xente que está aquí, se está aquí é por algo, non? Está aquí porque verdadeiramente te interesa isto, non? Te interesa que se coñeza o patrimonio do Concello de Friol. Ainda antes aquí un ponente, non? Creo que era Suso, non? Dicía, oye, mira, eso de que veña aquí xente, non? E que se interese por o Concello de Friol, por algo é. Claro que é por algo. Claro que por algo, non? Por o que acabo de expresar, é dicir, que aquí hai un patrimonio enorme, de que aquí facer un parque do megalitismo sería aquí se xuntamos os concellos de Friol e Outeiro de Rei, con cuántas mamos nos xuntamos? Con case 500. Con case 500. Bueno, pois nós creemos que sería importante que por parte do Concello, das administracións, se lle dira un pulo a todo isto e convertir Friol o que é nun referente do que é, pois, bueno, a súa, neste caso, o seu patrimonio máis antigo, non? As mamoas, os petróglifos e os castros. E, bueno, moitas gracias e nada máis. Bueno, yo poca cosa, tampouco quería alargar esto mucho más, porque además sé que están aí esperando para hacer una obra de teatro. Pero yo quería empezar por como empezó Ana Fariña, ¿no? A sus profesores, que yo no los conozco, pero tengo que decir que la labor de docentes que hicieron en el colegio de Friol fue realmente impresionante. Y voy a decir por qué, porque yo que ando mucho por las bibliotecas, soy un ratoncito que me gusta, a veces me dicen que es una rata, que ando mucho. Veo muchas veces que antiguos alumnos de Friol, cuando salen de Friol, ¿no? Y van a otros institutos o otros centros, suelen seguir lo que les educaron desde el colegio, ¿no? Siguen fomentando las leyendas, siempre partiendo de Friol, ¿no? Y esa labor yo creo que es, del docente, vamos, importantísima. Es decir, que tiene su pozo, que está cementado, bien cementado.
Y poco más. Mira, Núñez Jato, que aún hace poco estuve con él y que viene por aquí por Friol, él le encanta venir a Roimil a comer callos. Siempre cuando llegamos a las 3 y ya no hay callos, siempre quedan los restos. Él siempre me habla que cuando anduvo por Friol, le encantó el acogimiento, ¿no?, de los friolenses. Le encantaba porque siempre conservaba mucho la memoria que contaban sus abuelos. Gente a lo mejor de 80 años decía, mi abuelo me contaba, ¿no? Y eso es importantísimo, porque él lo recogía, porque creía que era muy importante hacer sus memorias, ¿no?, de sus expresiones en sitio, y eso es un valor que no tiene valor, que tiene muchísimo valor, ¿no?, incalculable. Núñez Jato encontró muchísimas cosas, entre el túmulo de Santa Marta, por ejemplo, que ahora se puso de moda porque salió, como decía Javier, ¿no?, mi compañero, que limpiaron el monte y volvió a aparecer esas piedras, y un dolmen de los mejores de la provincia de Lugo, ¿no? Núñez Jato lo encontró hace 30 años, cuando ya habían rotulado el monte para plantar pinos encima de él, ¿no? Y Núñez Jato incluso él hablaba con los dueños de las fincas, de donde estaban esos yacimientos, para explicar lo que era, un poco de labor pedagógica. Eu limpaba tamén. Sí, él limpiaba, él iba a coger su puntiño y limpiaba delante del paisano y le explicaba, y luego, ¿por qué limpas? Y le explicaba un poco y quedaba, porque aún me encuentro gente que lo conoció cuando él estaba prospectando y me habla de Núñez Jato y dice, aquel señor, bueno, aquel chico de hace 30 años, pasaba por aquí. Es curioso, Núñez Jato encontró, por ejemplo, un Crowlenge, un círculo de piedras aquí en Friol, que hay muy pocos en Galicia, encontró uno que está documentado incluso en un artículo de finales del 19 que localicé yo, y Núñez Jato lo sitúa, porque había un recuerdo del paisano que se lo comentó y estuvo en el lugar in situ. Comentaba que aquí había un círculo de piedras, de cuarzo, incluso no sé si hablaba de dos, ¿no? En esa misma. Sí, de dos. De dos. Y él localizó, ¿no? Porque él le encantaba, es decir, él era un hombre muy bondadoso, es una persona muy bondadosa, que sabe escuchar, que le encanta hablar con la gente, es muy afable, muy campechana, y se llevaba muy bien con la gente, con la gente, ¿no? Entonces él disfrutaba y cogía su todoterreno y ahí iba por las pistas, con el paisano dentro, aunque era muy curioso. Bueno, bueno, Friol, yo creo que hablaba antes, no sé quién hablaba, cuando estaban aquí presentando, de que Friol había que situarlo en el mapa. Yo creo que Friol está en el mapa, pero de sobra. Tiene para ponerse, ya sé que hay pan y queso, ya lo sé, pero es una vez al año. Es decir, parece que pan y queso es sí, pero no podemos perder la identidad como pueblo, como Friol, no se puede transportar el mercado, ¿no? el día 2, ¿no?, el primer domingo de cada mes, y llevarlo allá arriba, porque yo cuando vengo a Friol y veo las pulperas solas y tener que estar allá arriba, pues no voy. Es que es una cosa horrible. Que es importantísimo porque se pierde la identidad del pueblo. Y ya sé que, a ver, es espantoso, son unos bloques ahí horribles, que yo no sé cómo no os reveláis, pero yo no lo sé. Núñez Jato estaba enamorado de un túmulo, él también recopilaba los túmulos destruidos, y lo digo también para vosotros, cuando deis por vuestras zonas, porque Núñez Jato también documentaba aquellos túmulos que fueron destruidos y los documentaba, ¿no? Como donde había un túmulo también lo marcaba en sus mapas, los describía, porque eso también es parte de historia, es decir, no porque haya desaparecido, no. Y había uno en el Verdellón, en la zona de Usá, que era precioso, yo vi sus fotografías, que tenía la cámara, estaba perfecto, yo creo que no me está que estuviera enamorado de él, porque era uno de los mejores de la provincia y también de Galicia, se podría decir. Conservaba la cámara intacta, el corredor con la tapadera, era precioso, con las piedras asentadas, era precioso. Y él lo limpió
lo limpió él, y estaba tan enamorado que siempre que venía Friol iba a visitarlo. Y siempre se quedaba limpiando. Y el gran error fue que el paisano se debió de preocupar, de asustar, de ver tanto a Núñez Gato allí, viendo y limpiando cada vez que venía Friol, que un día cuando vino, había arrasado con él. Arrancó las piedras, las tiró al borde del camino y os quedasteis sin un patrimonio. Es como si a mí me tiraran la muralla de Lugo, pues me jodería, ¿no? Con perdón. Pues la verdad que él fastidió mucho e incluso él estaba interesado en comprarle la finca al paisano. Él quería comprarle la finca, porque él sabía que era la única forma de proteger realmente ese patrimonio. Y es triste decirlo, eso, que tenga que plantearse comprarlo para que se pueda proteger ese patrimonio. Es como el de Santa Marta, que aquí habrá gente que lo habrá conocido, que con la tapadera estaba en su sitio cuando Núñez Gato lo encontró. Tengo yo fotografías de él posando orgulloso con ese descubrimiento. Estaba la piedra del corredor intacta, ¿no? Después se movió, bueno, porque cuando anduvieron con las máquinas por encima. Y poco más deciros. Muchas gracias por eso, y a los profesores seguir adelante, porque es importantísimo la labor que no lo sabéis bien.